O curso escolar 2019-2020 comezou hoxe con normalidade nas catro provincias galegas para preto de 196.900 alumnos e alumnas de educación especial infantil e primaria. Segundo datos compilados pola Consellería de Educación a través das súas catro sefaturas territoriais. Caras de sono, algunha vagua e moitos sorrisos. Este é o primeiro día do Cole en Galicia para o alumnado de Educación Especial Infantil e Primaria. Esta mañá comezaron en Galicia as clases para 196.900 nenos e nenas destes ciclos, o que supón un 0,5% menos que no curso anterior, según dos datos provisionais recompilados polos Servizos Estatísticos da Consellería de Educación Universidade de Formación Profesional. Segundo estimacións da Xunta de Galicia, 59.519 alumnos comezarán este ano nas aulas de educación infantil, o que supón un 0,1% máis ca no curso anterior. Tamén se incrementaron as matriculacións de alumnado non nacionalizado español, nun 19% respecto ao curso anterior achegámonos ata o Colesio Galaxia en Ribeira, onde comprobamos a ledicio do lunado por volver ás aulas. O se foi día de reencontros, tamén de incertidume para os que pisan a aula por primeira vez. Si. Sí. Si, sí, por qué? Porque si. Sí. Para ver os amiguinhos? Si. Sí. Por sí. qué? Porque quería ver a mis compañeros. Ah, que estabas facendo o primeiro día? Eh... Jugar con mis compañeros. Pues se lo ven, ¿verdad? Sí. Muy bien. Y después, eh, el, mi hermana también empieza el cole. Más pequeño. Más grande? Más pequeño. Tu hermana también viña contenta o viña llorando? Contenta. ¿Qué ganas, de cole, ¿le dices qué tal? Os prosenitores tamén se amosaban contentos coa volta ao cole dos fillos, o que permite volver ás rutinas e compatibilizar mellor a vida familiar e laboral. Bien, con ganas, ya. Porque están máis enretidos, non? Sí, y... claro, podemos dedicarnos a lo nuestro e a ellos a lo suyo. Tenía ganas de comezar, a nena? Sí, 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 las dos, la de allá también. A grande tamén. Bien, genial, a verdad que súper bien. Ella ya viene de la guarda, así que súper adaptada. Os rapaces bañen un poquinho máis alta. Eh? Sí, sí, a verdad que sí. Y ella non é tímida, pero agora é tímida. Ah, que sí. <laughs> e os mestres e mestras preparados para recibir novamente o alumnado. Neste día, con xogos e presentacións para amenizar a primeira xornada. Xa a partir do venres entrando en materia para afrontar un novo curso lectivo. Nos estamos nos grupos de dos nenos que están en cinco anos. Eh, a verdade é que son os mesmos do ano pasado Entón, bueno, xa nos coñecemos moitos Xa estuvemos entre xuntos Xa eles se coñecen E bueno, xa vedes a festa A festa que teñen de reencontrarse ahora Vén todos contentos né? Bueno, pois sí <risas> Que risas e que, sale... a ver, que sonrisas Pois sí, eu creo que sí O presidente da Xunta inaugurou o curso realizando unha visita xunto á Conselleira de Educación, Universidade e Formación Profesional Carmen Pomar, o CPI Terras de Maside. Ali destacou que o novo curso escolar comeza con máis plurilingüismo, con máis libros digitais e ofrecendo máis servizos públicos. Aseverou referíndose ao incremento de prazas en comedores escolares, ao servizo de transporte escolar e o incremento nun 30% do número de centros con libros digitais. Feijó subliñou que a xornada comezou con tranquilidade e quiso felicitar a todos os membros da comunidade educativa por conseguilo e os paisenais por confiar o sistema educativo galego futuro dos seus fillos. Mais polo miudo, o presidente da Xunta precisou que este curso que arrinca para preto de 197.000 alumnos de educación especial infantil e primaria contará con máis de 600 centros educativos con modelo plurilingüe en toda a comunidade, implantados en menos dunha década. Diante destas cifras, Feijó destacou os últimos datos da OCDE que acreditan que a comunidade galega en relación ao abandono escolar sitúase por debaixo da media da OCDE e da media de España. Este gran proxecto educativo que é o sistema educativo da Xunta de Galicia é un proxecto que funciona. Empezamos con máis polilingüismo, con máis libros digitais, con máis plazas de comedores. Empezamos, por lo tanto, ofrecendo máis servicio público incrementamos máis un 25% o número de alumnos con libros digitais, levamos xa máis de 600 colexios con educación plurilingüe, temos máis de 600 auxiliares de conversa, en definitiva, como digo, máis plurilingüismo e máis eh, libro digital, e tamén máis compromiso, máis contratos programa dos centros, máis bibliotecas, máis lectura e menor fracaso escolar. O presidente do goberno galego concluiu subliñando que este curso comeza con 50 centros reformados, logo dun investimento total nestes tres meses de verán de máis de 50 millóns de euros destinados a grandes obras. A gas no CEIP plurilingüe Santa María da Fonsagrada e no CEI de Cervo, que por diversos motivos non se iniciaron as clases, no resto de centros a xornada desenvolveuse sen incidencias mesmo comezou a funcionarse en problemas o transporte escolar, co que este curso se prestará a servizo a 88.054 alumnos e alumnas de 776 centros públicos. A Consellería non ten constancia de incidencias no servizo de comedor do que gozarán este ano académico un total de 76.987 usuarios.